As estelas funerarias son os monumentos que colocados no lugar dunha tumba lembraban o defunto. No Museo de Pontevedra contamos con varios exemplos de época galaico-romana. Constan dunha parte figurada, unha inscripción e unha parte que se ía enterrar. Por esta razón, ás veces esta parte deixábase sen labrar, ofrecendo un aspecto tosco. A decoración sitúase na parte superior, en riba da inscripción. Nun principio debeu ter un significado simbólico, pero co paso do tempo foise perdendo. A lúa, sempre cos cornos cara arriba, é un dos motivos que vemos representado. Fai posiblemente alusión á escuridade, á morte, ao mundo dos mortos. Os arcos son despois do crecente lunar o motivo máis abundoso. O seu significado é tamén discutido. É posible que se tratase da porta do mundo subterráneo aonde ían parar os mortos. Nalgúnas das estelas que conservamos no museo tamén aparece a figura humana, representada dunha forma moi tosca. Pretende ser a representación do defunto, pero non é máis ca unha silueta falta de calidades escultóricas, xa que estamos ante unha manifestación artística dunha zona marxinal do imperio, onde se carecía dunha tradición escultórica. Nas estelas tamén aparecen unhas inscricións. Nelas empréganse letras mayúsculas e palabras abreviadas. Ás veces levan unha invocación aos deuses manes. Dis manibus sacrum, consagrada aos deuses manes. Que máis información nos proporcionan as inscricións? Adoitan sinalar quen é o defunto, cantos anos tiña, que persoa mandou levantar a estela, que parentesco tiña co falecido. Rufino recorda o seu fillo Rufo, que se chamaba igual que o seu avó. Tiña 20 anos. Xulia Valentila recorda o seu esposo Cornelio Crésimo. Xa non lembraba exactamente a súa idade. Según a inscripción, tiña máis ou menos 50 anos. Pusinca tamén contaba con 50 anos. Cresopes, 55. Mansueta faleceu aos 65 anos. Ás veces as inscripcións indícannos a condición social das persoas falecidas. É o caso desta estela, na que un centurión recorda os seus servos. Aquí xacen Sabino de 20 anos, Secundio de 22, Lentino de 20, servos de Marco Audasi, centurión da lexión décima. Aínda que moitas estelas se localizan nun ambiente rural pouco romanizado, están realizadas cunha técnica pouco elevada, como é o caso das antropomorfas, as estelas son un exemplo do proceso de romanización que padeceu Galicia.